A situación sanitaria invita a esperanza no concello do Grove. A vila rexistra hoxe o seu cuarto día consecutivo sen ningún positivo. Unha evolución moi favorable tras atoparse entre os 11 municipios galegos con máis incidencia acumulada a finais do ano pasado. Moi boa situación sanitaria, pero, cruzando todos os dedos para que se manteña, que é o que queremos todos, non? Como veño dicindo todos estes días, eu confío ahora plenamente en que os pasos que demos hacia adiante, aínda que sean moi cortiños, que sean moi seguros, porque o que non podemos xa asumir é dar un paso grande hacia adiante e retroceder tres, que eso nos leva a peor situación social e, sobre todo, económica. A boa situación sanitaria, tanto do Grove como da comunidade, invita o goberno local a pensar na Semana Santa. Que tanto ao noso entorno, o Salnés, como toda Galicia, parece que estamos todos en un nivel moi baixo de contaxios, de positivos, e iso pode favorecer que a mobilidade perimetral que xa temos libre en prácticamente toda Galicia, veña a afluencia de xente ao Grove. Se a situación continúa favorable, dende o goberno local invitan os visitantes de toda Galicia a chegarse ao Grove, pero piden aos turistas de fora da comunidade que respeten as normas. E se hai unha normativa, todos temos que cumplila, polo tanto eu espero e confío que os que pensen en achegarse ao Grove de fora da comunidade de Galicia que non o fagan. Haberá tempo para seguir disfrutando e, iso sí, e os galegos e as galegas que veñan cumplindo as normativas con toda a responsabilidade. Ademais do concello, tamén os establecementos hostaleiros se preparan para volver a traballar con certa normalidade. Queremos facilitar o traballo e a actividade da hostelería, pero a eles mesmos tamén lle pedimos responsabilidade no sentido de que non todo é unha terraza, non todo vale, non? Porque, como digo sempre, non por tomar medidas COVID nos vayamos a arrepentir dentro de 5 anos. A partir de aí, o Grove é turismo, o Grove é hostelería, a hostelería está empezando a abrir, está empezando a cumplir a normativa. Dende o goberno local recalcaron a importancia da responsabilidade individual. O alcalde confía en que a veciñanza non baixe a garda nas vindeiras datas e poder gozar do verán.